Xantada está entre os 20 concellos lugueses que participarán a través do programa Cultura no Camiño 2014. Así o anunciou a delegada territorial da Xunta Raquel Arias. Cultura no Camiño inclui unha programación de espectáculos galegos entre o 15 de abril e o 30 de setembro deste ano. E tamén se trasladarán a outras localidades cercanas á comarca como a Somonterroso e Palas, ben selladas ao Camiño Francés. O feito de incluir Chantada de Monforte nesta programación responde a idea de fomentar o camiño de inverno que atravesa o sur de Lugo e as entrañas da Ribeira Sacra. A iniciativa está impulsada pola Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria e a Axencia de Turismo de Galicia. A finalidade última de cultura no camiño é descentralizar a actividade lúdica e cultural relacionada co camiño de Santiago e a chegar ás vilas polas que transcorre. A programación concreta darase a coñecer próximamente. O financiamento deste programa realízase de xito compartido entre a Xunta de Galicia e as administracións locais. Os concellos participantes deberán programar un mínimo de tres actuacións, nas que deberán estar presentes polo menos dúas das cinco disciplinas ofertadas, teatro, circo, danza, música e máxia. Pero dende a comarca son moitas as voces que le van anos loitando por ver un verdadeiro respaldo ao camiño de inverno, materializado no seu reconhecimento oficial como a ruta xacobea. Os socialistas da zona sur exixen a xunta unha vez coñecida a súa intención de recoñecer próximamente a oficialidade do camiño de inverno que este trámite se realice no menor tempo posible, pois xa pasaron 13 meses dende que o Parlamento de Galicia acordou por unanimidade sinalizar a recoñecer este itinerario como a ruta xacobea. O 5 de febreiro do 2013, todos os integrantes da Cámara, incluído membros do Partido Popular, daban o visto e prace a proposta do Grupo Parlamentario do PSOE, na que se pedía que o proceso estivese concluído nun prazo de seis meses, é dicir, en agosto de 2013 como máximo. Tendo en conta este incumprimento, os socialistas exixen celeridade e axilidade na xestión e que a ruta se faga oficial antes do verán. Na proposta aprobada no Parlamento engadíase unha enmenda do PSDG para que se realice a delimitación do camiño no momento de acadar a oficialidade. Consideran que esta declaración permitirá tamén poñer en valor o traballo levado a cabo por entidades como a Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra. A asociación presidida por Aida Menéndez impulsa precisamente este domingo unha camiñada pola tramo do Camiño de Inverno dende Fontela, na parroquia de Fión, no Sabiñao, ata Chantada.